Boas tardes a todos e a todas. Quería, antes de comezar, temos unha proposta que é do Partido Socialista, que é referente a agardar un minuto de silencio en favor do povo palestino. Non sei se estamos todos de acordo. Creo que era ben facelo antes de iniciar xa o pleno, no principio do pleno, se estamos todos de acordo. Non sei, o Partido Socialista si quere aportar algo. Boa tarde a todos e a todas. Gracias, señor presidente. Simplemente corroborar o que acaba de decir. Por a nosa parte, por o noso grupo, non hai problema ningún. O que si nos quería ou nos gustaría expoñer é que en próximas situacións que se dean en actos institucionais onde se fan ese tipo de exposicións como foi o viernes pasado, pois se nos avise a corporación municipal para poder participar deses actos. Por iso traemos un poquinho esta exposición de minuto de silencio ao pleno para que sea realmente un acto institucional. Moitísimas gracias. Ben, moitas grazas. Poñémonos en pé e damos paso ao minuto de silencio. Moitas gracias. Ben, comezamos o pleno ordinario deste 25 de setembro de 2025 co primeiro punto do día, que é a aprobación das actas da sesión extraordinaria 10/2025 do 31 de julio e a aprobación da acta 11/2025 da sesión ordinaria do 31 de julio tamén de 2025. Non sei se hai algunha puntualización que se queira facer. Sí, Partido Socialista. Gracias, señor presidente. Como ven sendo habitual xa nos últimos meses, o Grupo Municipal Socialista manifesta o seu voto en contra a aprobación das actas correspondentes ás sesións anteriores e esta non vai ser menos. Unha vez máis, o señor alcalde segue sen dar a resposta ás preguntas formuladas por este grupo, tanto de maneira escrita como durante os plenos, situación que vimos denunciando de forma reiterada e que xa puxemos en coñecemento da valedora do pobo, ao considerar que vulnera os dereitos básicos de participación, control e información dos concelleiros e concelleiras. Esta actitude de opacidade e a falta de transparencia que nunca se vira antes en Rianxo está a facer afectar gravemente o funcionamento democrático do Concello e tamén á propia veciñanza, que ve como as súas reclamacións, demandas e solicitudes non reciben resposta nin atención. Compre lembrar o cumprimento do ROF no seu artigo 97.2 e no seu artigo 100, así como a Lei 7/1985 no seu artigo 77, que garante o dereito dos concelleiros a obter a información necesaria para o desempeño das súas funcións. O incumprimento reiterado destas obrigas, sen advertencia expresa por parte da Secretaría, supón unha grave anomalía institucional como garantes da legalidade,
Corresponde á Secretaria advertir e deixar constancia en acta destas situacións, algo que vimos demandando nos últimos meses. Por todo isto, en coherencia coa postura que vimos mantendo nos últimos meses, non podemos aprobar unhas actas que recollen sesións nas que non se cumpren as obrigas legais e non damos resposta ás demandas da Corporación Municipal nin ás demandas veciñais. Por todo isto, creemos que debemos reclamar ante o Consello de Transparencia e Bo Goberno de Galicia, xa que na Lei 19/2013 do 9 de decembro de Transparencia, Acceso á Información Pública e Bo Goberno protexen o dereito fundamental á información pública. Insistir, unha vez máis, no regulamento orgánico municipal, ese na que o alcalde demanda que ten que haber unanimidade e polo que se expresa nas diferentes reunións que tuvemos, así se garante, co cual entendemos que é unha deixadez do propio alcalde para non establecer este regulamento orgánico. Do mesmo xeito, seguiremos insistindo, desta vez de maneira formal, en que se emita un informe xurídico desde a Secretaría Municipal para tentar solventar esta situación de desinformación e desamparo á veciñanza. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Pasamos á votación. Votos en contra. Partido Socialista. Votos a favor. Partido Popular e Rianxo en Común. Continuamos co segundo punto da orden do día, que é dar conta da resolución da Alcaldía e das actas da Xunta de Goberno, acta número 13 da sesión ordinaria do 3 de julio, acta número 14 da sesión ordinaria do 17 de julio e acta número 15 da sesión extraordinaria do 22 de agosto. Tamén damos conta da resolución da Alcaldía con data do 13 de agosto do expediente do Programa Integrado de Emprego, que ven correspondendo ao punto número 3. É o programa que famos en conxunto con Pobra e con Boiro. Creo, bueno, sí, é un orzamento de 220.000 euros cunha subvención solicitada do importe íntegro e o cofinanzamento dos concellos non ten aportación por parte dos concellos. E damos conta tamén da aprobación das liñas fundamentais dos orzamentos do 2026 exacto, que é un pouco a proposta que hai de ingresos e gastos, ao cal teñen aí todos os datos os cales poderon consultar. E entramos na parte máis resolutiva, que é o punto número 5, que é unha moción para o recoñecemento institucional a BERT polo seu legado artístico e cultural en Rianxo. É unha moción do Partido Socialista, ao cal é unha moción do Partido Socialista, ao cal ten a palabra o seu voceiro. Grazas, señor presidente. Saudamos a Corporación Municipal aquí presente, así como a veciñanza que hoxe nos acompaña aquí no pleno e, por suposto, a xente que nos ve dende as súas casas. Esperábamos, señor presidente, que comenzara este pleno pedindo disculpas aos grupos municipais por a non entrega da información en tempo e forma. Creo que somos todos comprensivos cas situacións que se poden dar, pero, canto menos, creo que unha disculpa no inicio do pleno por non dispoñer da información en tempo e forma sería de interés. Así procedemos á lectura da moción que fai mención e facemos a exposición de motivos. Bert Gerreisheim, recoñecido escultor alemán de prestixio internacional, deixou unha fonda pegada artística e cultural en Rianxo a través da súa obra, que non só enriquece o patrimonio municipal, senón que tamén contribúe a reforzar a proxección exterior do noso concello. A súa vinculación con Rianxo e o seu compromiso coa arte e coa memoria histórica converteron os seus traballos nun referente que merece ser recoñecido oficialmente por esta corporación.
Considerando que é deber das institucións locais preservar, difundir e poñer en valor o patrimonio artístico presente no municipio, faise necesario acordar unha acción concreta que visibilice o recoñecemento de Berg Herreigem e a súa contribución a Rianxo. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Recoñecer oficialmente a importancia da obra en Rianxo como parte fundamental do patrimonio cultural e artístico do municipio. Encargar aos servizos técnicos e culturais municipais a elaboración dunha proposta de acción específica para poñer en valor dita obra que poderá incluir, entre outras opcións, a instalación dunha placa conmemorativa, a organización dunha exposición, a publicación de material divulgativo ou a programación de actividades educativas e culturais. E como punto 3, establecer un calendario e orzamento para a realización destas accións, de xeito que se execute nun prazo non superior a 6 meses dende a súa aprobación desta moción. 4. Difundir públicamente este recoñecemento co especial atención aos medios de comunicación e canles institucionais, resaltando a relevancia deste autor. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. Boas tardes a todos os presentes, aos que están nas súas casas vendos. Nós vamos a votar a favor desta moción. Non sei, máis. Moitas gracias. Rianxo en Común. Moitas grazas, señor presidente. Boas tardes a todos e a todas. O Grupo Municipal de Rianxo en Común apoiará esta proposta, xa que non cabe dúbida da relevancia da obra deste artista para o pobo de Rianxo. A súa Virxe de Guadalupe é un elemento fundamental na nosa paisaxe que veu encher un vacío tras a retirada no seu día da Virxe de Francisco de Sorei para a ledicia do conxunto da nosa comunidade. Gustaríame destacar que hoxe mesmo recibimos a noticia de que esta última escultura da que falaba regresará en breve á súa localización original. Sen máis. Moitas gracias. Pasamos á votación, visto o sentido do voto. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Continuamos co punto número 6, que é unha moción tamén do Partido Socialista para solicitar a comparecencia do Tenente de Alcalde e Concelleiro de Cultura. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Grazas, señor presidente. Por segunda vez consecutiva e dada que na primeira vez os procesos informativos non foron os que esperábamos, traemos a este pleno para intentar que sea aprobada e solicitando a comparecencia do Tenente Alcalde Julio Alcalde. A exposición de motivos. O Grupo Municipal do Partido Socialista de Rianxo presenta unha solicitude para que o Tenente de Alcalde e Concelleiro de Cultura don Julio Alcalde Hermo comparezca ante o Pleno co fin de dar as explicacións públicas sobre as declaracións realizadas nas súas redes sociais oficiais na que acusou ao voceiro deste grupo de suplantación da representación institucional durante un acto cultural celebrado no Auditorio de Rianxo. A expresión suplantación da representación institucional é unha acusación grave, xa que implica que unha persoa actuou facéndose pasar por representante oficial do Concello ou asumindo funcións que non lle corresponden, co obxectivo de aparentar unha autoridade ou unha legitimidade que non posúe. En términos políticos e xurídicos, esta cualificación afecta directamente á honra e á credibilidade do voceiro socialista, pois cuestiona a súa conducta pública. Pon en xogo a imaxe institucional do Concello, ao suxerir que se produciu un acto irregular no exercicio da representación municipal. Pode ser considerada como unha acusación difamatoria ou calumniosa, xa que non hai probas que sustenten, xa que atribúe un feito que podría ser constitutivo dunha irregularidade grave. A gravidade destas manifestacións, así como o impacto que teñen na imaxe institucional do Concello e na convivencia política, fan necesaria unha clarificación pública transparente no marco do Pleno, que é o espacio lexítimo para debater e resolver este tipo de cuestións. Por todo isto, o Partido Socialista de Rianxo considera fundamental que o concelleiro comparezca para ofrecer explicacións directas ante a corporación e a cidadanía, garantindo a transparencia e o respecto institucional. Propoñemos os seguintes acordos. Solicitar a comparecencia no Pleno do Tenente de Alcalde e Conselleiro de Cultura don Julio Alcalde Hermo para que dé explicacións públicas sobre as acusacións vertidas nas súas redes sociais en relación coa suposta suplantación de representación institucional por parte do voceiro socialista.
que a comparecencia se realice durante a sesión plenaria e que quede recollida na acta oficial a efecto de transparencia e publicidade institucional. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Partido Popular. Moitas gracias. Partindo da premisa que non consideramos necesaria a comparecencia do tenente alcalde por esta cuestión, tendo en conta que hai outros medios e cauces e disposición para aclarar esta situación que ven dada, aínda así, vamos a proceder á abstención por si o Partido Socialista quere esa comparecencia, pero nós non consideramos que sea necesaria para este tema, aínda así vamos a absternos. Moitas gracias. Moitas gracias. Voceira de Rianxo en Común. Grazas, señor presidente. Desde Rianxo en Común entendemos que non ten moito sentido volver agora sobre este asunto e, en calquera caso, remitímonos ao comunicado emitido no seu día polo propio tenente alcalde. Por lo tanto, votaremos en contra. Moitas gracias. Pide a palabra ao voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor presidente. Quizás o feito non sea transcendente para a política municipal, para o funcionamento da veciñanza, pero sí que é o importante para o respeto institucional. E por eso, onde se ten que debatir, e por eso traemos aquí, é o pleno. Non existe outra forma onde o tenente alcalde diga a verdade sobre uns feitos e, sobre todo, que se desdiga desa mención de suplantación de representación institucional. É este o espacio de debate, é este o espacio onde debe garantir transparencia e bo goberno. Non recoñecemos outro espacio posible para facelo, xa que desde o 25 de abril de 2025 temos unha solicitud de reunión co alcalde e non nos recibe, non nos atende nin nos resposta. Co cual vemos moi difícil esa situación de que podamos usar outra canle. E o que non queremos é usar as redes sociales. Por iso o que facemos é, a través dos cauces políticos, a través dos mecanismos políticos que dispoñemos, facer esta comparecencia e solicitala. Porque nos pasou a nós, dentro de 2 días podemos pasar a vos, como xa vos pasou o día de Padrón, onde o señor alcalde chamou a vosso partido fascista diante vosa. Bueno, para min, ese tipo de feitos hai que intentar medilos e controlalos, e así como nos pasa a nós, pasará a vos e pasaralle tamén seguramente ao BNG. Dame exactamente igual, e xa expuxemos en comisión informativa, danos absolutamente igual onde estuvo vostede ese día. Nos dá absolutamente igual. O que queremos é que se desdiga da acusación de suplantación de representación institucional. Ese é un feito grave, señor presidente. Ese é un feito moi grave. Utilizar un relato que xa non lle corresponde a vostede, que é un relato feito, e, sobre todo, un relato desvirtuado, onde vostede mismo expresa que a situación non foi así en outros foros, nos parece vergoñento, de verdade, utilizar as redes institucionais, utilizar a página municipal, utilizar un comunicado para expresar o qué? Para expresar o qué? Solo hai que comparar a asistencia deste concelleiro por vostede e do alcalde o outro día no acto da Coral. Mentres que vostede aquel día estuvo, según día xente, arriba sentado xunta o que xestiona as luces e o sonido, o outro día estuvo na mitad. Recorden que vos sodes grupo de goberno, con representación institucional. O outro día, na misa que houve o domingo, vostede sentouse adiante de todo, non vin sentarse atrás, nin arriba, nin no medio. Esa é unha falta de respeto á asociación que ese día actuou no auditorio. É unha falta de respeto e xa non ten reparo. Vostede representa o Concello de Rianxo, gústelle ou non. E por iso o exiximos. E ao meu lado estaba a concelleira de Ribeira, do BNG. E estuvo sola, non houve nadie do grupo de goberno ali acompañando. Esa é a realidade. Todo o resto que queiran transmitir é desvirtuar o que ali pasou. Porque quen estaba ali sabe exactamente que este voceiro non está mentindo. Non minte. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Sí, moitas gracias. Despois desta aclaración que acabas de facer, Óscar, non sei, que máis pretendes despois solicitando a comparecencia? Aquí tuvestes a oportunidade de expoñer o que pensabas e todos somos conscientes do que pasou, o oímos, o sea,
hai os cauces legales e funcionales para expoñer os motivos que queiramos aquí en pleno. Todos podemos dar a nosa voz, a nosa opinión, creo que todos escoitamos e somos conscientes do que hai. Pero reincidir neste tema, que darlle máis bombo e protagonismo, nós non acabamos de ver. Nada así. Moitas veces. Pido non entrar en diálogos e vamos rematando o punto. Sí, gracias, señor presidente. Simplemente os plazos para facelos polos cauces formales son os que son. Nos, non sei se o acto foi a finais de xuño ou a principios de xullo, nos ese mesmo día mandamos a comparecencia por email. Se houbera vontade de solucionalo por parte da alcaldía, nos tería chamado e intentar resolvelo. É dicir, ao final dilátase no tempo por cuestións administrativas, non é por cuestión por voluntad nosa. Nós queríamos resolver ao día seguinte, pero non con exposición pública, senón que mandamos un email con este comunicado para que a alcaldía o tentara resolver. Entendemos que non foi así, porque non vimos nin nos avisou, nin vimos ninguna exposición pública. E o que queremos é que o concelleiro diga en pleno que foi un error e que se desdí da acusación de suplantación de representación institucional. Eso é un feito grave. Non é a publicación danos absolutamente igual. Me dá absolutamente igual, porque non resolve nada das cuestións veciñales. Simplemente é intentar atacar a imagen personal deste voceiro. Me dá igual, xa temos asumido. Pero a cuestión é que ele está acusando dun delito. E é o que ten que justificar. Me dá igual onde estuvo, como se non estuvo. Pero esa acusación ten que se desdecila. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Pasamos a votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Habendo un empate entre os votos en contra e os votos a favor, o alcalde exerce o voto de calidade e decae a moción. Pasamos ao punto número 7, que é unha moción do Partido Socialista para a mellora do servicio de axuda no fogar. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Grazas, señor presidente. Procedemos a facer esa exposición de motivos. As e os socialistas galegos levamos dende o inicio desta legislatura solicitando que se cumpra a Lei de Servizos Sociais de Galicia do ano 2008. Nela fálase da elaboración dun plan estratégico que sería elaborado polo Goberno da Xunta de Galicia co fin de que cada 6 anos ter unha planificación conxunta entre concellos, goberno autonómico e técnicos. A realidade é que esta obriga nunca se cumpriu cando noutras autonomías están xa finalizando o segundo plan estratégico. A realidade tamén é que dende hai 16 anos e tras sucesivos gobernos do Partido Popular, nin Feijóo nin Rueda foron quen de liderar os servizos sociais de Galicia. Diferentes conselleiros e conselleiras de Asuntos Sociais non fixeron máis que asumir as políticas austericidas do goberno de Mariano Rajoy, ao tempo que nin planificaban as necesidades dunha sociedade envellecida, nin escoitaban as demandas dos concellos que se vían e vense abocados a ser os que soportan as demandas de miles de galegas e galegos, que tendo dereito ás prestacións da Lei de Dependencia transitan coa súa necesidade de coidados por un laberinto de valoracións e listas de espera na que agardan anos sen ser atendidos. É precisamente esa falla de planificación o que levou a que os concellos de Galicia tiveran que dar resposta a través do Servicio de Axuda no Fogar á inxente demanda que suscitaba a Lei de Dependencia, a marxe do propio Servicio de Axuda Municipal. O SAF é hoxe en día un traballo feminizado e precarizado, polo que ten un marco amplo no que poden ser vulnerados os dereitos laborais das traballadoras. Empresas que estiran ao máximo os turnos e libranzas das traballadoras, moitas delas rexeitan pedir baixas polo precario salario que chegarían a percibir e mesmo ven como se incumpren a avaliación de riscos laborais obrigatoria en todos os domicilios onde se presta servicio. O acontecido en Porriño é un terrible exemplo de como levar esta situación ao límite. O servicio está colapsado, ao igual que outros servicios e prestacións da Lei de Dependencia. A legislación sobre o mesmo está estructurada a través de 3 normativas. A Lei de Servizos Sociais do ano 2000
2008, que precisa ser actualizada e que establece a carteira de servicios sociais, entre elas o SAF, como unha prestación de carácter esencial e que ten que ofrecer en todo o territorio. O Decreto Autonómico 99/2012, que estima que as entidades locais son entidades titulares do servicio no territorio, e a Orden de Axuda no Fogar do 2008, que regula o servizo, así como reformas normativas, a última de setembro de 2024, que non está sendo aplicada na súa totalidade. Así, pois, a Xunta de Galicia é a que crea e establece a carteira de servicios e a que indica que son os concellos os que teñen que efectuala. Ten a obriga de inspección, financiación e planificación da regulación normativa que está totalmente desfasada e a coordinación coa administración local. Pero a realidade é que o SAF é o recurso de dependencia que máis elixen as galegas e os galegos, pero está sendo empregada como un caixón de desastre, de xeito que tamén palía a longa espera da lei de dependencia, máis dun ano como mínimo. Deste modo, bloquea o sistema producindo esperas longas e ofrecendo unha solución errónea ao usuario e ao seu entorno. Os concellos vense prestando ese servicio de modo de parche, debido, basicamente, á ausencia dese plan estratégico establecido na Lei de Servicios Sociais e que é unha obriga do Goberno da Xunta de Galicia e polo que levamos esperando 16 anos. Por todo o exposto, desde o Grupo Municipal Socialista, propoñemos ao Pleno Municipal a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, en acordo coa FEGAM, exixir a aplicación do Real Decreto 893/2024 do 10 de setembro, no que se introducen as seguintes modificacións. Incluir expresamente ao personal de axuda a domicilio no réxime xeral de prevención de riscos laborais. Avaliación de riscos laborais obrigatoria en todos os domicilios onde se presta o servicio. As avaliacións deben ser presenciais e adaptadas ás condicións do fogar e da persoa usuaria. Implantación de medidas preventivas, dotación de medios mecánicos, descanso entre servicios, dobre persoal, etc. Recoñecemento médico gratuito como mínimo cada 3 anos. Obriga de formación preventiva durante a xornada ou compensada. Protocolo contra o acoso obrigatorio. Constitución nun plazo máximo de 2 meses da Mesa Técnica de Dependencia para que os responsables políticos e os colexios profesionais do sector acorden un plan de actuación que solvente con urxencia e coa planificación a futuro unha coordinación e racionalidade sobre a prestación de servicios e a concesión dos dereitos tanto das persoas traballadoras como usuarias. Punto 3. A creación nun prazo máximo de 3 meses dun observatorio sobre o sistema de dependencia de Galicia, no que se poida obterse datos sistemáticos da prestación do SAF. E punto número 4, a elaboración dun plan estratégico de servicios sociais, tal e como recolle a Lei de Servicios Sociais de Galicia, de forma que os servicios sociais comunitarios poidan actuar de xeito coordinado e conforme aos servicios que lles son propios. Moitísimas gracias. Moitas gracias, Partido Popular. Moitas gracias. Bueno, o SAF, pues, bueno, consideramos que é un servicio básico e indispensable e por iso vemos factible e apoiaremos sempre todas as medidas que axuden a mellorar este servicio e a atención dos traballadores e usuarios. Por iso este grupo vai a votar a favor. Moitas gracias. Moitas gracias. Rianxo en Común. Grazas, señor presidente. Non cabe dúda que o Servicio de Axuda no Fogar é un servicio fundamental na nosa sociedade. Un servicio que en Rianxo a día de hoxe presta servicio en modalidade de libre concorrencia a un total de 13 persoas a día de hoxe, sendo atendidas ao longo do ano un total de 20 persoas, das cales 6 destas usuarias están en lista de agarda para a prestación do SAF dependencia. En canto á modalidade de dependencia, actualmente temos 83 usuarios a día de hoxe, que ao longo do ano 2025 suman un total de 100 persoas. Desta maneira, temos asignadas un total de 4.654 horas mensuais, das cales están todas asignadas e non hai ningunha hora disponible. Gustaríame destacar que, a pesar disto, a día de hoxe temos unha lista de agarda de 88 persoas, das cales 9 serían de grado 3, unha delas xa é usuaria do servicio, pero está en lista de agarda para a adecuación das horas á atención á nova normativa.
hai 27 persoas de grado 2 en lista de agarda, das cales 9 xa son usuarias estando á espera do incremento das horas en función á nova normativa, e 52 persoas de grado 1 en lista de agarda, das cales 2 xa son usuarias do servicio, tamén á espera da adecuación do incremento de horas, segundo a normativa actual. Gustaríame destacar que para poder suprimir esta lista de agarda serían necesarias 4.035 horas mensuais máis todos os meses. Polo tanto, neste sentido, debemos, entre todos, seguir traballando para regularizar o servicio á maior brevidade posible, buscando esa mellora que, indudablemente, repercutirá na súa propia calidade e en beneficio dos propios usuarios. Tamén me gustaría destacar, por outra parte, que, sin dúbida, este é un servicio que está moi feminizado e cunhas condicións laborais que necesariamente hai que mellorar para o seu propio fortalecemento e para garantir a súa continuidade no futuro. Polo tanto, desde Rianxo en Común apoiaremos tamén esta proposta. Moitas gracias. Pido un turno de palabra ao voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor presidente. Gustaríanos saber cales son os pasos que está seguindo o grupo de goberno ou a área de servicios sociais en concreto con respecto á regularización deste Perdón, creo que iso non se axusta á moción. Estamos ca súa moción e debátese a súa moción e o que se vai a someter. Unha das cuestións nesas melloras laborais é que o servicio non estea en precario, que haxa un marco regulativo que lle permita ao servicio funcionar con orden, que haxa un regulamento, e o que estamos expoñendo é exactamente que hai unha falta de aporte económico por parte da Xunta de Galicia e tamén do Estado, hai que dicilo, pero eu creo que nesa parte de xestión, e estamos vendo como outros concellos están licitando o servicio, a pregunta, e xa fixemos creo que ao inicio da legislatura, onde se nos remitía a un estudio sobre a municipalización. Simplemente a cuestión é para mellorar esa situación laboral, cales son os pasos que está seguindo o Concello a día de hoxe. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Vamos a pasar á votación estritamente da moción. Votos a favor? Aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto do día, que é o punto número 8, que é unha moción do Partido Socialista para instar á Xunta de Galicia a execución do centro de día e a creación dunha comisión de seguimento do proxecto. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Grazas, señor presidente. Permítame saudar especialmente aos membros e persoas que forman parte da plataforma pola defensa do centro de día de Rianxo, que están aquí presentes, e procedemos a facer esa exposición de motivos. O dereito a acceder a un servicios sociais públicos e de calidade é fundamental para garantir o benestar das persoas maiores e dependentes, así como das súas familias. O Concello de Rianxo leva anos reclamando a construción dun centro de día público que permita atender ás persoas dependentes do noso municipio, reducindo as listas de agarda, evitando que as familias se vexan obrigadas a desplazarse a outros concellos ou a recorrer a modelos privados, nos que o custo do servicio supón unha carga económica inasumible para moitos fogares. Nos últimos meses, o alcalde de Rianxo fixo referencia a través das redes sociais a un proxecto vinculado a un centro de día no noso municipio. Porén, o Grupo Municipal Socialista descoñece calquera información oficial sobre dito proxecto, o seu grado de avance, prazos, financiamento ou características. Esa falta de transparencia resulta especialmente grave tendo en conta a importancia social e económica deste servicio. É imprescindible que toda a corporación municipal coñeza os detalles do proxecto e que participe na súa definición, polo que consideramos necesario crear esa comisión de seguimento que xa lle levamos reclamando, creo que durante os últimos 8 meses. Que permita compartir información, supervisar as negociacións e garantir a transparencia en todo o proceso. Non é cuestión de medallas, non é cuestión de méritos, sino é cuestión de responsabilidade política e responsabilidade veciñal.
Ademais, no marco do acordo recentemente asinado entre os concellos de Rianxo e Boiro en materia de servizos sociais, resulta fundamental que se definan con claridade o número de prazas que se ofertan nese futuro centro de día, así como a distribución entre veciños e veciñas de ambos municipios, para asegurar que a poboación de Rianxo teña acceso a un número suficiente acorde á demanda existente. O modelo de xestión tamén é un elemento clave. O Grupo Municipal Socialista defende un modelo 100% público que garanta a igualdade de acceso e evite fórmulas de privatización ou externalización que levarían a un incremento dos custos para os usuarios e usuarias, dificultando o acceso aos servicios a persoas con menos recursos. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista considera prioritario instar a Xunta de Galicia a asumir a execución deste proxecto, así como dotar de transparencia e participación a todo o proceso. En base a isto, propoñemos os seguintes acordos. Como punto número 1, instar a Xunta de Galicia a executar con carácter prioritario o proxecto de centro de día de Rianxo, asumindo a súa financiación e desenvolvemento, garantindo un servicio público de calidade e axeitado ás necesidades da veciñanza. 2. Crear unha comisión de seguimento integrada por representantes de todos os grupos políticos da corporación e por entidades e colectivos sociais vinculados ao ámbito asistencial para supervisar a evolución do proxecto do centro de día, coñecer as negociacións en marcha e garantir a transparencia na súa planificación e execución. Reclamar ao Concello de Rianxo que informe de forma clara e detallada sobre o número de prazas que se ofertarán, así como a distribución exacta entre ambos municipios, firmantes dese acordo no ámbito dos servizos sociais, asegurando que a veciñanza de Rianxo dispoña dun número suficiente que responda á demanda existente. Defender un modelo de xestión pública para o centro de día, rexeitando calquera fórmula de privatización ou externalización que supoña un incremento dos custos para os usuarios e as usuarias. Dar traslado deste acordo á Xunta de Galicia, á Consellería de Política Social e aos medios de comunicacións locais e comarcais. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias. Bueno, partindo da premisa de que este grupo municipal é partidario de todos estes servicios do centro de día como de residencia. Repito, partindo da premisa que desde este grupo municipal sempre estuvemos a favor da construcción do centro de día ou dunha futura residencia, sí que consideramos que o sentido desta moción non é o apropiado. Na exposición de motivos faz aquí mención a varios temas. Por unha parte falase do centro de día e por outra faise mención a un acordo marco entre os concellos de Rianxo e Boiro que era expresamente para a creación dunha residencia en conxunto. Despois entendemos que o que solicita o Partido Socialista, pues bueno, entendemos que se quere apuntar algo así de tantos ou méritos cando estuveron gobernando no seu día e non conseguiron un centro de día para Rianxo. Agora que parece ou apunta que isto ten visos de ser unha realidade, bueno, pues as cousas van pasiño a pasiño. Primeiro, habrá que ter un local, ter un proxecto de diseño de funcional, despois habrá que ver a xestión como se vai a encauzar e despois buscar unha serie de recursos, entendo que sempre garantindo a mellora para os veciños de Rianxo, que os custes sean asumibles por estes e intentar vincular o máximo número de organismos para que apoien esta demanda que finalmente se consiga involucrar tanto a Xunta de Galicia, Diputación e, como non, o Concello de Rianxo. Por eso, consideramos que o sentido da moción non é o correcto e por eso vamos a votar en contra. Moitas gracias. Moitas gracias. Rianxo en Común. Grazas, señor presidente. É certo que consta un pouco entender cal é a base da moción e cales son os obxectivos que se pretenden con ela. Sen ir máis lonxe, comparto as palabras do voceiro do Partido Popular, porque falan dun acordo entre o Concello de Rianxo e o Concello de Boiro, que, por certo, goberna o Partido Socialista,
Nada ten que ver con un centro de día. O que se fixo no seu día co Executivo boirense foi asinar un acordo para solicitarlle conxuntamente á Xunta de Galicia unha desas 24 residencias anunciadas recentemente polo presidente Rueda para concellos limítrofes de menos de 30.000 habitantes. Por outro lado, sí que me gustaría destacar que estamos totalmente de acordo con que a Xunta de Galicia debería de ser quen de executar e xestionar un centro de día tan necesario, como todos sabemos, aquí no Concello de Rianxo, pero tras intentar contactar por diferentes vías ca Conselleira de Política Social da Xunta de Galicia e dado que mira cara a outro lado constantemente a este Concello de Rianxo, pois non nos quedou outra que traballar desde outras miras. De feito, recentemente, debería de saber que obtivemos o compromiso do presidente da Deputación da Coruña, que tamén é do Partido Socialista, en relación a financiar as obras para a rehabilitación do Pazo de Martelo coa finalidade de que acolla o centro de día de Rianxo. Un proxecto no que vimos traballando desde o primeiro minuto da legislatura, para o que, por certo, obtivemos recentemente a autorización da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural e que este proxecto traeremos nas próximas semanas a pleno para a súa aprobación. Polo tanto, a pesar de que estamos totalmente a favor de que debería de ser a Xunta de Galicia, repito, quen executara e quen xestionara este centro de día, como vemos que non avanzamos, seguimos exactamente igual que os últimos anos cara a este proxecto, non vimos outras que avanzar por outro camiño e, polo tanto, non imos a apoiar a proposta. Moitas gracias. Pasamos a... Pide un turno de palabra ao voceiro do Partido Socialista. Ten a palabra. 16 de 11 de 2023. Rianxo e Boiro firman un protocolo para trabajar juntos en servicios sociales, igualdad y bienestar. Hai un acordo firmado donde hai unha serie de puntos que se deben de garantir. O Partido Socialista de Rianxo é encantadísimo de que chegan a acordos con outros compañeros de outros concellos. Non nos parece mal, parece que cada vez que o din, como se nos tuéramos que sentir ofendidos. E non, ao contrario, agradecidos de que se poida chegar a un acordo e de que sumen a este proxecto de Rianxo. O sentido da moción eu creo que é claro para quen o queira entender. As dúbidas que nos surgen a raíz dese acordo que non foi entregado a nadie da Corporación Municipal é saber como se van a distribuir esas plazas, porque en ese documento, en ese traballo que fixaron conxunto con Boiro, se relactan unha serie de cousas, que se facilita que a xente xoven vaya para Boiro e se facilita que a xente maior poida vir a Rianxo compartindo unha serie de servicios. Eso está reflexado no acordo. Entón, como tal, nos queremos saber en que sentido se van a repartir. Non é porque estamos en contra ou que sea un punto que nos diga vamos a estar en contra do centro de día. Ao contrario, o Partido Socialista está encantado de que haxa un centro de día, de que traballe na consecución do centro de día e de que se consiga por unha vez ese centro. Pero o que pretendemos é traballar con transparencia. É dicir, está moi ben ter o edificio, pero nunha publicación que fixo o alcalde ainda non hai moito no periódico, poñía a ver como se vai a xestionar. Como se vai a xestionar. Entón, por comparativas, é dicir, se vai a xestionar de forma privada no Concello de Boiro, o alcalde socialista Martiño conseguiu unha inversión de 800.000 euros. En cambio, no Concello de Rianxo estamos vendo que o Concello de Rianxo, os veciños de Rianxo, imos a pagar máis de 170.000 euros. Entón, cal é realmente a xestión que está facendo en Rianxo? Eu quedome cá de Boiro, que vai ter un centro de día, a empresa que yo executa 800.000 euros para ese centro de día, e en Rianxo temos que aportar máis de 170.000 euros. Bueno, por outro lado, encantados de que a Diputación aporte ao centro de día. Xa os puxo Valentín moitas veces. O que nos chama a atención moito é de que cando un non goberna
eses eran os paseos electoralistas e as promesas electorales que facía o presidente da Diputación. Pero resulta que esas promesas electorales que antes se vendían á veciñanza para engañar, malmeter e criticar ao Partido Socialista, ahora son compromisos reais e firmes do Partido Socialista. Pois claro que xa eran. Pero a veces a realidade que se transmite ou que se quere transmitir non concorda ca realidade que realmente hai detrás dese acordo. E todos sabíamos o que estaba condicionado, ese aporte da Diputación. Oxalá a Diputación aportara 500, 600 ou 1 millón de euros para que esta xente teña o centro de día, para que as nosas familias disfruten do centro de día de Rianxo. E por outro lado, non sabemos exactamente, eu non sei se a veces temos que resumir os puntos en un solo, é dicir, están moi claros os acordos. Quen ten a competencia do centro de día para que sea xestión pública, que é o que tratamos de conseguir, é a Xunta de Galicia. Eu creo que tiño un vídeo aquí onde vostede reiteraba e exponía de forma continua: Rianxo vai ter un centro de día, goberne ou non goberne. Bueno, alégrome que vostede trate de axudar. Oxalá se consiga o centro de día de forma pública e o Partido Socialista aplaudirá ese día. E se temos que apoiar, apoiaremos. Non queremos méritos, non queremos protagonismo. Simplemente é, se podemos aportar, estamos aquí para aportar. Por eso presentamos esta moción, para intentar, sobre todo, generar esa comisión de seguimento. Por qué? Porque vamos a chegar aquí ao pleno, sin saber nada do proxecto, sin saber como se vai a xestionar, sin saber os precios, sin saber que vai a pasar co resto do espacio. Este grupo de goberno, en 2023, abreu as portas do Pazo de Rianxiño. Nunca máis se volveron a abrir. Esas visitas guiadas a un espacio público. Donde van esas visitas? Que vai pasar co resto do espacio? Esas son as preguntas que nos temos que poñer encima da mesa e son as que hai que debatir. Porque non é ir a un centro de día mínimo. Temos que pensar nun servicio a futuro. E ese é o que hai poñer encima da mesa e debatir de forma aberta. Encantados de que eles traballen, se esforcen e intenten conseguir o centro de día. Vamos, faltaría máis. Pero creo que hai que intentar conseguilo desde o punto de vista da claridade e da transparencia, non da ocultación. E sobre todo, permítame, despois yo expoñeremos con máis calma e menos facelo na página do alcalde, donde estes concelleiros están bloqueados. Ojo, sin facer ningún tipo de comentario. Seguimos bloqueados, despois de 2 anos, na página do alcalde. Co cual, explíquenos como nos vamos a enterar nós, se non nos recibe, despois de 5 meses de solicitudes, non somos capaces a acceder á súa fonte de información. Bueno, baixamos o ordenador e marchamos, está claro. A voluntade é totalmente a contraria. Se podemos axudar, aquí estamos. A moción é para impulsar todo o traballo que se pode facer e sumar a ese proxecto de centro de día, pero insistimos que desde unha perspectiva transparente e xusta coa veciñanza. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Pasamos á votación. Votos en contra. Votos a favor. Partido Socialista. Continuamos co seguinte punto do día, que é a anuncia da renuncia da concelleira María Elena Otero do Partido Socialista, ao cal esta alcaldía propón ao pleno que se adopte o seguinte acordo: a toma de coñecemento da renuncia ao cargo de doña María Elena Otero, concelleira do Partido Socialista no Concello de Rianxo, ao cal foi presentada o día 1 de agosto de 2025 e remitille a certificación deste acordo á Xunta Electoral Central que lle corresponde a vacante a cubrir a dona María Dolores Piñeiro Vicente. Creo que necesita votación, non, secretaria? Que o acordo de remitirlle para o seguinte, non o que a renuncia, non que acepta se se conta. Entonces, sometemos á votación o acordo, se está de acordo. Votos a favor, por unanimidade. E o seguinte e penúltimo punto é tamén a renuncia da concelleira dona Rosana García Figueira, a cal propón
a alcaldía a este pleno que se adopte o seguinte acordo: a toma de coñecemento da renuncia ao cargo de dona Rosana García Figueira, concelleira do Partido Socialista do Concello de Rianxo, presentada en data 19 de setembro de 2025, e remitirlle a certificación deste acordo á Xunta Electoral Central, a cal lle corresponde cubrir esta vacante a don José Antonio Fernández Tembra. Entonces pasamos a votación. Votos a favor. Permíteme unhas palabras. Sí. Sí, xa o fixemos ca outra compañeira e parece que se arma un pequeno revuelo con esta situación de coincidencia de dúas renuncias. Así como fixemos con Elena, queremos tamén agradecerlle a Rosana pois o seu paso pola corporación, que foi un exemplo de compromiso, honestidade e valentía. En anos seguramente dos máis difíciles, e soubo defender sempre a súa idea cun talante impecable, mesmo cando fostes atacada de forma moi injusta. Nunca perdeches a calma, nin o respeto, e eso di moito da persoa que eres. Así que, por todo, moitísimas gracias, Rosana. Moitas gracias. Bueno, e por último, pasamos aos rogos e preguntas. Ten a palabra o Partido Popular. Moi ben, moitas gracias. Co tema de rogos, rogaríamos que nas vindeiros meses que se pudera dotar tanto ao casco urbano de Rianxo de máis mobiliario urbano. Escasean as papeleras, os bancos son mellorables, entonces gustaríanos, propondríamos un esforzo para mellorar este mobiliario, un esforzo inversor neste sentido. Tamén rogaríamos que se mellorase o aparcadoiro público da plaza dos edificios de Maía. É un aparcadoiro público que está en mal estado, está ao lado do mercado municipal. Si queremos impulsar o mercado municipal ou queremos darle un pouco de valor aos servicios que colindan con el, pois tamén lle debemos dar valor. Actualmente o parking tápase con desconchados, humedades. Hai entrada de xente que está facendo actividades non lícitas ali dentro dese recinto. Entonces, habería que, ao mellor, dotalo de videovigilancia, eso a criterio da corporación, pero, é necesario tomar medidas e darlle pulo a esa mellora desas instalacións municipais. Queremos retomar un tema que xa trouxemos aquí a debate, a exposición, que é o tema da balaustrada do Campo de Arriba, tanto a que dá cara á plaza de Castelao como a que dá aí cara ao parking. Quedose facer un estudio de revisión. Constanos que hai zonas que están afectadas e non se actuou nese sentido. Entonces, vimos agora mesmo nas festas de Guadalupe que se montou un vallado de protección para impedir posibles caídas e daños estruturais na balaustrada. Entonces, reiteramos que se retome este proxecto de mellora, intentar dotar de partidas económicas e mellorar a balaustrada. Tamén rogaría, agora xa pasou a época veraniega na que todos disfrutamos das nosas praias, pero rogaría que para futuras campañas que se melloran os accesos ás praias. Este ano a praia de Tanxil, os xardíns estiveron
non estuveron nas mellores condicións. Sabemos que, bueno, por ali tamén purulan tamén as familias de xabaríns que, bueno, arrasan por onde pasan, pero, bueno, eso non quita que teñamos que telos en boas condicións. Os aseos públicos son escasos bueno, non están nas condicións óptimas, e o que sí que pediría que, eso, en próximos veráns, a apertura dos baños públicos teña un horario máis amplio, porque eu padecín de estar ali na playa, querer ir ao baño público, estar pechado, cando aínda había xente na praia e facendo uso e disfrute dela. Entonces, penso que nos costa o mismo pechalo ás 8 que pechalo ás 10 da noite. Entonces, bueno, por lo menos estaría mellor atendido. Tamén rogaría de que na zona da Bacariza, por onde salen na saída alta da Bacariza, que enlaza ca autovía, ali puxose un espello por parte do Concello, e, bueno, ese espello pois rompeu e non se sustituiu. Entón, rogaríamos que se cambie para, bueno, para a mellora da seguridade vial nese punto. Insistimos, como todos os anos, agora ven o inverno. Hai que tomar medidas. Limpeza das cunetas, as canalizacións deben estar limpias para cando veñan as riadas, que non haxa rebordamentos, que non haxa retirada de material ou arrastre de material que dañe as beiras das pistas que temos. Entonces, solicitamos que se actúe nese sentido de mellorar as cunetas para que drenen en perfecto estado as escorrentías que baixen por aí. Tamén insistimos, ven o tempo de inverno, cada vez faise antes de noite, o alumeado público ten que estar en bo estado. Constanos que aínda hai farolas que están sin repoñer, que se estropearon no seu día. Hai que facer un esforzo en telos. O inverno está aquí, bueno, hai que ter xa que temos instalacións en mobiliario, hai que ter en bo estado. E, bueno, depois tamén pedimos que na Casa da República de Isorna, bueno, que se faga unha intervención de pintado interior e acondicionamento dos baños. É un local que, bueno, que se usa con asiduidade e, bueno, non está nas óptimas condicións. Son inversións de pouca cuantía, pero, bueno, hai que facelas. Sen máis, moitas gracias. Moitas gracias. Partido Socialista. Gracias, señor presidente. Volvemos á senda da entrega das preguntas por escrito de forma previa antes do pleno, co cual rogaría que nos dixera como procedemos. Leas todas. Ben, como ven sendo habitual, e por eso a nosa negativa a aprobar as actas anteriores, enviamos casi en todos os plenos para favorecer a información e para que se poidan respostar con tranquilidade no pleno unha serie de cuestións por rexistro. Estaban dirixidas, evidentemente, a que estuera presente o alcalde de Rianxo. Entendemos que vostede nos volva a dicir que vostede non ten coñecemento do que aquí se lle plantexa, pero tamén entendemos que se onte vostede sabía que iba a presidir o pleno, tuvo tempo para poder preparalas. Vostede ten lembrado en numerosas ocasións que a responsabilidade do Goberno municipal é velar polo cumprimento das ordenanzas e garantir que a súa aplicación sexa clara, xusta e transparente para a veciñanza. Nos últimos meses temos coñecemento que hai veciños e veciñas que xa realizaron o segundo recibo desas tasas que desde o ano pasado. Fago referencia á ordenanza número 12 de entrada e saída de vehículos de garaxes. Mentres que dentro do Goberno local non se está informando á veciñanza de se o proceso continúa en marcha ou se atopa paralizado. Esta falta de información contradí un pouquiño o criterio expresado polo propio alcalde, xerando inseguridade xurídica e desconfianza. Por iso, preguntámonos,
Que medidas de información e transparencia se están a desenvolver para que os veciños e veciñas coñezan os seus dereitos, obrigas e procedementos de alegación ou revisión? Como xustifica o Goberno local que, mentras hai veciños recibindo novos cobros derivados da modificación da aplicación da Ordenanza Fiscal número 12, non se comunique de forma clara se o proceso sigue activo ou segue paralizado? Cando ten previsto o alcalde impulsar a modificación desta Ordenanza Fiscal número 12 para garantir a seguridade xurídica e evitar desigualdades no seu cumprimento? A pregunta número 2. Dende o ano 2017 existen diferentes sentenzas xudiciais firmes que determinan que o Concello debe aboar á empresa concesionaria do Servicio de Abastecemento e Saneamento unha cuantía destinada a restablecer o equilibrio económico do contrato. Porén, a día de hoxe, vemos que nas distintas informacións que se nos entregan se deixou de facer, máxime nun informe onde a propia intervención decía que rondaba ese desequilibrio en torno aos 300.000 euros. Presentamos unha moción en pleno para que dunha vez se aborde esta cuestión, non co ánimo de facer ningún traballo oscuro, nin oscurantismo, nin moito menos, sino de poñer orden a un contrato que é de vital importancia para a veciñanza e tamén para o propio Concello. Tendo en conta a gravidade desta situación e a falta de información facilitada polo Goberno local, pregámoslle que nos aclare. Por que razón o Concello non procedeu a aboar á empresa concesionaria esas cantidades que se viñan devengando dende 2023 hacia ese ano 2017 e se cesou en 2024 eses pagos? Por que non se informa a veciñanza nin aos grupos municipais da cuantía exacta que supón ese reequilibrio económico que afecta directamente ás finanzas municipais e á planificación dos servicios públicos? Que perspectiva municipal existe para corrixir esta situación? Permítanme aquí un inciso, porque nos informes que mandaron e que podemos ver así un pouquiño por encima sobre as líneas fundamentais do orzamento 2026-2025, pois vemos que non aparece reflexado ningún tipo de situación ao respecto, co cual nos gustaría incidir en ese punto 3 desta cuestión. E como se prevé encaixar este importe no futuro proceso de elaboración do orzamento municipal? En que prazo ten pensado o Goberno abordar a actualización e mellora deste contrato, garantindo uns servicios de abastecemento e saneamento de calidade para a veciñanza? Pregunta número 3. Tivemos coñecemento de que os veciños e veciñas de Cartomil e a Cruz realizaron pagamentos directos para a execución da obra de saneamento, non só en concepto de acometida, sino tamén para cubrir custos de materiais e outros gastos asociados á obra. Ante esta situación, preguntámonos en concepto de que se realizaron estes pagos por parte dos veciños e veciñas de Cartomil e a Cruz e cal foi ese importe pagado e como foi recadado. Recoñece vostede que houve unha aportación veciñal para a realización destas obras e que xera unha situación de desigualdade e injusticia, pois hai casos nos que veciños e veciñas situados a escasos 15 metros de distancia non teñen que facer ese desembolso. O punto número 3, considera o alcalde que este modelo de financiamento veciñal é xusto e sostible e ten previsto introducir cambios no futuro contrato ou nas ordenanzas para garantir igualdade de trato? Pregunta número 4. Despois de máis dun ano de presunta execución da obra e tendo en conta que o contrato menor foi asignado o mesmo día que se presentou a factura da obra xa realizada, pode informarnos se a empresa finalmente foi pagada? Falamos dunha obra que se executou hai un ano. Se necesitan máis datos da dita obra, eu creo que todos temos claro a que nos referimos. Se necesitan datos, non teña dúda en preguntarme que yo aportarei. Punto número 5. Podería informarnos se o Concello de Rianxo incrementou recentemente a aportación económica á Mancomunidade de Barbanza-Arousa e indicando en que concepto se realizou ese aumento e cal sería a cuantía exacta do mismo? Pregunta número 7. Por que razón o alcalde non cumpre o compromiso adquirido coa comunidade educativa deixándose en rematar as obras comprometidas e prometidas para a mellora da seguridade dos colexios e da accesibilidade, a pesar da súa relevancia para garantir condicións dignas e seguras para o alumnado, profesorado e familias? Facemos referencia ao compromiso do alcalde de solventar as deficiencias na accesibilidade ao Colexio Castelao. Falamos do comedor que se iba a solucionar no Colexio Brea Segade. Falamos do baño exterior ou do cambiador que se iba a executar e en que situación
está no colexio Ana María Dieguez e falamos do compromiso que o alcalde adquireu coa comunidade educativa do Brea Segade para o cambio da balaustrada exterior. Explicou e prometeu que se iba a solucionar en este verán e non hai nada solucionado ao respecto. Podería informarnos en que consiste o acordo coas autoridades portuarias para a xestión de dar, tendo en conta que esta instalación xa foi recepcionada polo Concello e actualmente está xestionada por este Concello a través dunha empresa. Ademais, descoñecemos se o Concello está a realizar algún pagamento a Portos por este servicio, o que xera confusión e preocupación entre a veciñanza. Necesitamos claridade sobre esa situación, cal é ese acordo na xestión dese dar con Portos, porque hasta onde nós sabemos Portos non xestiona a EDAR como se transmiteu. Que acontece coa licitación do servicio de atención temperá e cal foi o motivo de que se suprimise o servicio en agosto? É o alcalde coñecedor desta situación e por que motivo non se aproba o regulamento deste servicio, sen o cal non debería estar a prestarse, poñendo en risco a continuidade e calidade do mesmo para as familias? En relación coa comida dos maiores que se celebrou nesta recente festa de Guadalupe, podería indicarnos canto custou exactamente cada comida e cal foi a aportación municipal, tendo en conta que en 2023 a aportación das persoas asistentes foi de 15 euros, en 2024 de 20 euros e en 2025 de 25 euros por usuario, podíanos decir exactamente cal foi o custe do menú por persoa. Por enésima vez en pleno, queremos saber que pasa co contrato da recollida de lixo. É dicir, xa supón un sobrecuste de en torno a 25.000 euros entre os dous estudios que se fai para a mesma situación e sobre todo que a promesa do alcalde que a día de 1 de setembro se licitaría a recollida desa quinta fracción, a parte orgánica, conxunto cos concellos de Boiro e da Pobra. A día de hoxe está sin executar. Vemos que a dinámica municipal sigue exactamente igual, utilizando eses contenedores para todo. Ese parque de contenedores que a futuro se repartirá entre a veciñanza, cando deberían ser novos, xa está roto. E vemos que non hai viso de solucionalo, co cual nos xeneran moitísimas dudas e incertidumbre de por que non se executou ese día 1 de setembro cando o alcalde perseverou e asegurou de que sí que se iba a dispoñer dese servicio licitado de forma conxunta. E por outro lado, por que se decide suprimir o bolseo? Non vamos a discutir se a decisión foi acertada ou non foi acertada ou non. O que clama un poquinho a atención é que se faga cando nos está desinformando de que vai haber un proceso de licitación. Que sentido ten cambiar un servicio cando dentro de pouco, según vostedes, se vai a volver a cambiar? E, sobre todo, por que se fai sin avisar aos usuarios? E, sobre todo, por que se fai sin a revisión dos contenedores? Porque están obligando a moita xente que utilizaba eses espacios digamos que autorizados e permitidos durante os últimos anos a xente con mobilidade reducida, a xente que non ten facilidade de acceso aos contenedores, a xente que ten que cruzar unha carretera para chegar a un contenedor antes de recorrer 1 kilómetro, sin paso de peatóns, sin seguridade para poder cruzar. Esa é a situación que están vivindo moitos veciños. Entón, infórmenlles, denlles alternativas e depois valoraremos se a decisión é correcta ou non. Hasta aquí as preguntas escritas. As preguntas a pleno. Que pasou coa Marquesina de Sete Fogas? Recentemente vimos que a Marquesina non está, entonces nos choca un poquinho a atención se foi para facer algún tipo de tarefa de mantemento ou ten algunha outra finalidade a súa supresión. En todo caso, rogamos que no menor tempo posible, sobre todo porque vean período de chuvia, se trate de solventar a situación e lle presten atención tamén a outras marquesinas que hai no noso concello, por todo o noso concello, que están na mesma situación. Pregunta, por que non recuperan esa parada que o dicían vostedes en Paradela
para darlle servicio ao alumnado e que vostedes prometían en campaña que se iba a recuperar esa parada, por que despois de 2 anos todavía non se recuperou? Outra pregunta. Vais a seguir facendo as limpezas das rúas no Casco Vello? Estiveron limpándoas antes das festas, xusto antes. E deixaron a rúa Cabo da Vila e o comezo do río de Sima sin limpar. Entonces, a veciñanza, evidentemente, se pregunta, é dicir, nun ano tan seco como foi este verán, entendemos que o proceso de limpeza debía ser outro e non facer o que antes vostedes criticaban como limpezas festivas. Pois a xente reclama que durante o ano os espacios estean limpos e se executen de forma total. Os bancos da Ribeira, en ambos xardíns, están a romper de forma continua. Leva un banco roto, creo que hai uns 8 días, e aparte está posto ali sin modificar. E vemos que se fixeron arranxos en outros bancos. Eu non sei se é un mensaxe á veciñanza de Rianxo que nos temos que axustar un pouquinho máis o cinto se nos queremos sentar en un banco e en outro, porque os desta Ribeira non teñen un reforzo por abaixo e os da outra Ribeira teñen un reforzo por abaixo. Entonces, nos preguntamos ao mesmo tempo tamén quen fixo esa corrección, porque eses bancos entendo que terían unha garantía e terían, cumplirían unha serie de normativas ao respecto. Entonces, nos xera dudas de quen fixo esa corrección e, sobre todo, por que nos optou por cambiar outro modelo de banco. Entendemos que teñamos aínda a garantía para poder facelo. Ao final, o que se fixo foi un apaño. Non digo que non estea mal, pero eu creo que clama un pouquiño a situación de ir parcheando en vez de tomar decisións que realmente sean finalistas. Queremos coñecer o estado do cambio das luces do campo municipal de Vilas. Vostedes cambiaron en novembro, perdón. Vostedes cambiaron en novembro do 24, non sabemos aínda esa información que se solicitou en base a que, nin creo que nos creamos ese argumento sobre a urxencia que vostedes tratan de procesar e como así xa expuxeron ademais, porque hai focos que están peores dos que vostedes cambiaron. Vostedes cambiaron os vos, cambiaron os que están ben, deixaron os que non funciona, ou casualidade de que cambiaron uns, pero xusto un mes despois ou 2 meses despois xa non funcionaban os outros. Entón, eu creo que non podemos ir con parches. É dicir, unha vez que se toma a decisión de cambialos, se están mal, se cambian todos, sobre todo os que dan ao sur, que é por onde podía estar con chuvia, entendo, non son experto en isto, pero de todas formas eu creo que a xestión sería en cambiar todos, porque sería o aforro real. Entonces, procedan a facer ese cambio e, sobre todo, nos informen de se esa empresa que fixo o cambio de luces cobrou despois de novembro de 2024, se esa empresa a día de hoxe ten o servicio que fixo pagado. Pregunta, queremos coñecer o estado actual das marquesinas do Concello, especialmente aquelas que teñen sinais de deterioro. Cales son as medidas que teñen pensado tomar para reparar, substituir ou mellorar as marquesinas existentes? E se hai algún plan de mantemento ou renovación ao respecto destas marquesinas? Queremos coñecer cales son as perspectivas municipales sobre a xestión do servicio de luminarias no noso Concello. Porque despois, creo que foi do 2 de novembro de 2024, cando houbera aquel temporal, moitos veciños quedaron sin servicio. En aquel momento, eu creo que o pleno foi comprensivo, porque podemos entender que foi unha situación especial que afectou a moitísimas lámparas, pero a día de hoxe, casi un ano despois, hai veciños que non a teñen reposta. Entón, sigan facendo o traballo de reposición e, sobre todo, prestenlle atención a eses cables que durante ese temporal están caídos encima das pistas de acceso a varias fincas, co risco que eso supón. Ademais, sendo algunha delas situación de tránsito de autobuses escolares. Non nos vale a estas alturas que nos digan que darán un trámite á empresa que se encarga do servicio, porque eso foi o mismo que nos dixeron hai 6 meses. Chegado este momento, eu creo que a exixencia ten que ser que o resolvan.
Un verán máis, pasa un verán máis, e nos volvemos a preguntar onde está a praia de Cans que prometía Rianxo en Común. Onde está o servicio de autobús ás praias que prometía Rianxo en Común. Cando falamos de accesibilidade, eu creo que temos que ser claro coa veciñanza e cos mensaxes que se dá. Unha cousa é mellorar a circulación peonil, que foi o que vostedes fixeron con ese asfaltado, que, por certo, quedou ben xunto ao centro de saúde, na Martela, pero iso non ten nada que ver ca accesibilidade. Iso é mellora da circulación peonil. A accesibilidade, coidar a accesibilidade, implica outras moitas situacións. Entón, intentar ser claros nos mensajes, non mandar medias verdades dicindo que facemos traballo sobre a accesibilidade cando non é verdad. Entón, voulle poñer só dous datos. Un é que vostedes recibiron unha subvención para poñer unha lona para garantizar o acceso á accesibilidade ás praias. Eu non sei se vostedes se equivocaron a cortar ou non, pero normalmente esas lonas chegan á liña de agua. Entón, non garante a accesibilidade de alguén que queira ir ás nosas praias. Entón, eu creo que é mellor ter unha playa accesible, que a xente pode dicir, pois vou á praia de Tanxilo, vou a Tronco, vou á Torre, ou vou a calquera das playas magníficas que temos, pero realmente apostar porque sean accesibles. Non podemos cortar para intentar garantizar que haxa algo en todas as playas, que eso nos dá a sensación que é un poquinho a forma na que están xestionando, un poquinho todo por todos os lados. En canto aos rogos, rogamos sobre o uso das redes sociais privadas do alcalde en relación ao cumprimento da legislación de protección de datos e o uso privilexiado da Perdón. Eu creo que é un feito importante e vai no entender de forma rápida. Vai ubicar a realidade do que pasa. E vou poñer un exemplo, non iba a poñer, pero vou a poñer. Rogamos sobre o uso das redes sociais privadas do alcalde en relación ao cumprimento da legislación de protección de datos e o uso privilexiado da información e o bloqueo a parte da corporación. O Grupo Municipal Socialista formula o seguinte rogo ao señor alcalde. Nos últimos meses vimos observando que información de especial relevancia para a veciñanza está sendo difundida únicamente a través das redes sociais privadas do señor alcalde, en lugar de utilizar os canais institucionais do Concello. Isto inclúe comunicacións sobre cuestións de interese xeral, como alertas de seguridade, situacións de emerxencia ou eventos de gran impacto social, que deberían de chegar a toda a veciñanza dun xeito transparente e igualitario. Esta práctica supón un grave problema de transparencia e de bo goberno, xa que parte da corporación municipal e un número importante de veciños e veciñas atópanse bloqueados ou sen acceso a estes perfis privados, quedando á marxe de información esencial para a convivencia e a seguridade da comunidade. Ademais, pode implicar posibles incumprimentos da normativa en materia de protección de datos e un uso privilexiado e inadecuado da información pública, dado que esta información é coñecida polo señor alcalde no exercicio das súas funcións e, polo tanto, debe ser xestionada a través de mecanismos oficiais e non de perfis personais. Por todo isto, rogamos que se adopten medidas inmediatas para garantir que toda a información municipal de interese xeral sea difundida polos canais institucionais do Concello de Rianxo, asegurando un acceso igualitario para toda a veciñanza e para todos os membros da corporación, reforzando así a transparencia, a confianza cidadá e o cumprimento da legislación vixente. Non pedimos que nos desbloquee, pedimos que a información sea pública e transparente. E lle vou poñer un exemplo. Imagínese que hai unha persoa desaparecida durante estes días e creo que unha forma de colaborar, unha forma de poder participar, era difundindo esa información. Bueno, pois este grupo municipal non pudo facer. Así de fácil. Ou se hai unha alerta, ou se hai calquera situación que el anuncia por a súa páxina, estes concelleiros non se enteran. Xa non por nós, senón hai moitos veciños e veciñas que tampouco se enteran. Eso é especialmente grave. E iso é o que nos ten que poñer en perspectiva da importancia que é o uso da página institucional e o uso dos recursos institucionais.
O resto, cada un que faga o que lle dé a gana, pero os veciños teñen dereito a estar informados. Rogo sobre a limpeza dos cristais na fonte do Concello de Rianxo. O Grupo Municipal Socialista formula o seguinte rogo ao alcalde. Nos últimos meses vimos recibindo queixas veciñais sobre o estado de suciedade e deterioro dos cristais da Praza da Fonte, un elemento simbólico e moi visible, situado nun lugar de paso para veciños e veciñas e para moitos visitantes. O Concello de Rianxo non tomou ningunha medida na Guadalupe ao respecto, nun espacio que iba a ser utilizado por infinidade de persoas. Caen veciños, caen veciñas, mencionamos multitud de situacións de seguridade en este pleno, acaba de facelo o concelleiro do Partido Popular sobre unha demanda que se transmiteu, creo que nos primeiros plenos de legislatura, e o Partido Socialista vai empezar a recoller as firmas ca veciñanza para intentar xerar presión veciñal para que se faga, porque a seguridade ten que ser antes de nada, e non nos valen bromas de que a xente caia no paseo e que fagamos chascarridos con eso. Eso non son bromas. Non son bromas. A xente está caendo no paseo, a xente cae no paseo de día, tomen as medidas necesarias porque está realmente a xente un pouquiño, creo que, enfadada no sentido de que non se están tomando as medidas sobre a seguridade que debíamos de ter. Rogo que os veciños da rúa do Cabo da Vila e do Río de Sima están vendo ratas polas rúas. Xa se dou parte ao Concello e deben de querer que quede no olvido. Entendo que se lle está a pagar a unha empresa para realizar o control deses animais. Rogamos que se intensifiquen as revisións. Creo que xa é unha demanda que vimos expoñendo ao longo dos meses. Se nos dixo en algún dos plenos que sí que se estaba facendo, pero o sentir da veciñanza xa vemos que non vai acorde ca exposición que fai o grupo de goberno. Rogamos que adecenten o parking municipal de Rianxo, rogamos que adecenten o parking municipal de Taragoña. Rogamos que lle poñan, por non sei cantos plenos consecutivos, que lle poñan unha barandilla de seguridade a aquel muro. Entendemos que poidamos justificalo con que cumple normativa, porque o muro ten a altura de un 50, é verdad, ten a altura dun 50, pero que ten unha repisa abaixo onde os rapaces se suben e se colgan, con un desnivel de 3 pisos. 3 pisos. Nós non vamos a ser responsables de que o día de mañán poida pasar algo, porque todas as semanas en tensión as familias porque poida pasar algo. Eu creo que é o momento de ser serio e tomar as medidas acordes ca seguridade da veciñanza. E ese é un dos puntos fundamentales. Dalle seguridade ás familias de que poidan ter os seus fillos nun parque en condicións de seguridade. Eu agradecería, xo. Rogamos que se cumplan os acordos plenarios. Nas informacións que vostedes remitiron para este pleno, esa pouquiña que se pudo ver, pois vimos que se fan referencia a unha serie de acordos que se adoptan durante a legislatura e que favorecen ao grupo de goberno. A pregunta que nos facemos é que pasa con eses acordos que favorecen a veciñanza e que lle transmitimos desde os grupos da oposición e que son aprobados en pleno, en que situación está. Entonces, eu creo que nestos días onde o ámbito educativo anda un poquinho revolto e debemos de transmitirlle desde aquí tamén todo o ánimo e a forza a todas as AMPAs que están pasando un momento difícil, a todas as familias que están tamén pasando un momento complicado, á comunidade educativa, que os acompañaremos en todo ese proceso como vimos facendo. E fago esta mención porque en xullo se aprobou un acordo por unanimidade en este pleno. Non dudo se presentou ou non, non poño en duda.
O que sí que podo garantizar é que non temos coñecemento de que se fixo. Confío en que se enviara. Confío. Pero, habendo un acordo e de especial relevancia, sabendo que se trouxe ao pleno para ter esa forza dun Concello e que non se sintan solas a comunidade educativa e as AMPAs, eu creo que se podía mandar un mensaje dicindo, oye, foi presentado, ou a situación está en este sentido ou en outro. Insisto, non poño en duda, pero creo que esa parte de comunicación sí que sería importante con temas tan sensibles como ese. Rogamos que se modifique o plan de limpeza. Entendo que sea difícil, que se intente facer da mellor forma posible, seguro, pero o que estades propoñendo e o que se está executando non é suficiente. Hai tramos que quedan sin limpar, hai moreas de erva amontonadas durante meses, moreas de ervas que van ás cunetas, aldeas que non se limpan. Entonces, por eso preguntaba no pleno anterior, porque nos xenera dudas, de verdade, nos xenera dudas que seamos capaces a dar esas dúas voltas que se fixaron sempre. Eu creo que este ano non imos a ser capaces. Cos recursos municipales, eu creo que non se vais a ser capaz, porque creo que se está sobrecargando determinados departamentos con traballos que non lle corresponden. Pois un exemplo, o domingo de Guadalupe, persoal dunha empresa que traballa para o Concello quitándolle as ervas na rotonda de entrada xunto ao colexio. O domingo de Guadalupe. E non era o seu cometido. Non é o seu cometido ese. Entón, mentre se fan unhas cousas, perdemos de facer outras. E iso é o que tenéis que poñer encima da mesa. E iso é o que vimos reclamando, que esas decisións políticas, que esa situación de traballo que vos organizades para intentar expoñer como que pase a máquina desde o Pazo a Rianxo, cando non ten sentido ningún. Esos son horas que perden os veciños e as veciñas de outros servicios. E por eso non vamos chegar a tempo. As pontes do río Té. No verán promocionouse a ruta do río Té, pero as pontes están sin arranxar. Entendo que teñen, o comunicarlo a quen corresponda a Augas de Galicia, pero eu creo que o Concello, como xa expuxemos tamén en redes sociales, e o resolveron. Isto foi publicar unha proposta o LUNS sobre a limpeza do cauce do río Té para garantir a estabilidade da ponte de Té. O lunes e o martes xa estaba retirado. Con esa celeridade intentan actuar tamén sobre a outra parte do río, colocan as pontes para poder realmente disfrutar dunha ruta especial. E pola nosa parte, pois, nada máis. Esperamos que se nos responda e se non se responde en pleno, rogamos que no plazo que marca a legislación se nos reenvíe as respostas escritas. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Tomamos nota e trasladaremos os rogos. Certo é que as preguntas as responderá a súa alcalde a maior brevedade posible. Certo é tamén que as preguntas que meteu o voceiro meteunas onte, ao cal hoxe a mañán mas fixeron chegar, ao cal difícil é poder contestalas e quixese contestar algunhas. Por lo tanto, pasaremos só ao alcalde e as contestará el a maior brevedade posible. Con isto, dámoslle voz, se queren alguén do público, acérquese a... Señora secretaria, podía decirnos si ten a obligación o presidente que preside o pleno hoxe de respostar ás preguntas que lle fixemos en pleno? Pídolle unha vez máis que non interrumpa, pida a palabra e se lle dará. E non interrumpa cando usted considere oportuno. Faja favor, encendo o micro. Pois, mire, como sabedes, estuvemos desde o verán. Como sabedes, estuvemos desde o verán pois manifestándonos e intentando facer forza para que no CEIPA na María Diéguez nos dotaran de un PT, unha L e un profe para dividir aula de quinto. Hoxe desconvocamos a folga antes de vir para aquí ás 7 da tarde. E, pois hasta agora non temos ningunha resposta que nos confirme que nos van a mandar nada.
queríamos o domingo propoñer facer unha manifestación diante do Concello, se fora posible ás 12 da mañán, na que invitaríamos a outras AMPAs e facelo entre outros coles que están implicados con procesos similares. Propoñervos, se fora posible, que todos os grupos políticos poideran, pois igual que se fai nas eleccións, pois ir con un coche e promocionar pois que vai haber unha manifestación e xuntar a máxima xente posible para que nos escoiten dunha santa vez, porque xa estamos esgotados. Os nosos nenos están sin atender, non conseguimos nada, e levamos 3 semanas. Creemos que isto está sendo un pulso xa a nivel político e a nosa política, perdonando a todos os que estades presentes, non nos parece que isto sexa de tipo político, sabes? Son os nosos fillos e non deberían estar xogando con eles. Parécenos que están xogando con nós e con eles e queríamos pois, un pouco poñer voz a todas as familias de todos os centros que se poderan arrimar e facelo aquí en Rianxo. Ben, moitas gracias. Sí, por suposto, eu creo que por parte dos grupos apoiaremos. Non sei se é posible o que preguntas polo tema dos coches, desconoso, pero si no que poidamos apoiar, creo que esta corporación creo que estamos todos de acordo. Non sei se alguén quere comentar algo, Partido Socialista, Partido Popular, se queren comentar algo sobre isto. Moitísimas gracias, señor presidente. Por suposto que estaremos presentes, como vimos facendo ao longo destos últimos anos, e levaremos esa demanda exacta do vosso colexio tamén á comisión pertinente que se celebrará, supoño que para a seguinte semana, e, por suposto, nos comprometemos a poñer a vosa disposición o noso equipo de música para poder facer esa distribución da mensaxe que o domingo haxa xente aquí en Rianxo. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Cheche, fai favor, encende o micro. Aquí. Aí, ahora. Hola. Todo o noso apoio a vos. Benvidos ao noso mundo. Nós temos un equipo de faladoiro que collede cando que, o sea, traeremos aquí ás 12. Estamos para o que queirades. Pancartas, facemos pancartas, pero, bueno, tamén non las rouban, pero seguimos las facendo e aquí estamos apoiando o que queirades, porque é unha loita xusta, e as loitas xustas hai que apoialas, non quedándonos como nos quedamos nos secos, como a fonte que está aí, que dá vergonza, a fonte de aí, da calle aquí, da arriba, que dá vergonza, está seca. Como nos quedamos nos secos agora que a vosa votación. Quedamos bastante secos, porque realmente o Partido Socialista non vos estaba pedindo nada do outro mundo. Non se pode facer política con o noso sufrimento. Pasiño a pasiño, non. Señor do PP, pasiño a pasiño non, porque nós levamos 8 anos, e porque estamos sufrindo, e porque a nosa xente está morrendo, e porque temos xente que está pagando ahora mesmo 3.000 euros por estar nunha residencia, e menos mal que teñen unha batea. Por moito que janedes, as dependencias irán cada vez máis caras, e tedes que saber que o que está estipulado desde o ano 23 non é unha cantidad nada suave para un centro de día. Para nada costa pouco ter un centro de día. E o público é servicio, cousa que vostedes saben moi ben, e o privado é beneficio. A nós, cando foi as eleccións, veunos a señora Fabiola dicindo que subiría a marea. Se nos votábamos ao PP, ela nos traía o centro de día. Nós non estamos sometidos al chantaje, nin somos dóciles como vos. Falando moitas veces con Julio nos ten dito, sí, poñemos a pancarta aí encima do... Incluso vos poñemos nosa pancarta. Estamos esperando, Julio, que esa pancarta que xa levamos 8 anos e creo que nos merecemos que as comisións de festas, que vos, que as nosas pancartas estén aquí, porque non estamos pedindo nada para un partido político, estamos pedindo algo para o povo. 100 persoas son moi poucas en axuda no fogar.
moi poucas, é unha vergonza. Desde logo non hai datos de servicios sociais. Servicios sociais aquí non funciona. No ano 2013 houve un informe do Valedor do Pobo dicindo que Rianxo era un dos povos máis atrasados da Galiza precisamente en dar servizo. E sabedes, non existe información. Claro que me parece mal que aparezca información na páxina persoal do alcalde. Como non me vai a parecer mal? E moito máis mal me parece que de repente o señor alcalde presidente, Julio, ti sabes que quero che ben, pois que se bote a rir cando se está comentando. É unha falacia, sabedes, pensar de que vamos a creer todo o que decides. Non o creemos para nada. De repente que sala o señor alcalde dicindo que está falando co PSOE, que realmente está vendo a ver como poden axudar, como poden aunar forzas. O que nos fastidia a nós é que o o verbo da acción, cando nombrades nos medios, a xente se queda centro de día, xa tedes o centro de día. Xa nos rachan as pancartas dicindo non fai falta centro de día, porque xa está dado, leva dándose durante moitas veces, porque a xente non lee precisamente o verbo. Están aunando forzas, están falando ao alcalde con... Pero vamos a ver, nós queremos realidades. Así como nós temos que rendir no noso traballo, a alcaldía e as comisións de goberno se teñen que facer. E desde logo que se vulnera a legalidade cando o que é a información de primeira man se mete nun caixón. Non pode ser. No seu día xa nos deron 600.000 euros para poder deixar un encerro que tuvemos aquí, en este sitio, que nos sona tanto porque estuvemos un ano aquí. Casi un ano, 314 días. E iso non hai ningunha loita en España que durara tanto tempo. E aínda así, en vez de sentirse orgullosos de xente maior, poñéndose aí diante, poñendo a cara, ni siquiera deixedes poñer as pancartas aquí, en este balcón. Morreu moita xente, Lola Cañota, moita xente, e non estamos dispostos a consentir que esta loita se quede en nada. Claro que vamos a loitar como loita esta xente, e vámoslo a conseguir. Desde logo, a ilegalidade se ten que pagar. E se ten que pagar tanto dentro dos recursos que pode ter un partido político como nos recursos que pode ter unha plataforma. Nós estamos legalmente constituídos. Todavía non votamos man dos recursos legais, pero ao mellor sí que votamos deles, porque ao mellor acabades a legislatura abrindo un centro de día que nos coste o diñeiro que non temos no bolsillo. Ao mellor abrides un centro de día que teñades contratada a xente que ni siquiera de Rianxo Ao mellor enterraremos aos nosos vellos dicindolle, mira, que ti non podes, porque o IPREM non che dá, porque resulta que estás un alquiler. Pensadio ben, pensade no pobo que queredes deixarlle aos vosos fillos, e desde logo que as cousas chegan moi tarde. Eu xa enterrei ao meu pai, e supoño que enterrarei a miña nai sin este servizo, pero desde logo morrerei cas botas postas, E nós temos dereito a ter un centro de día, e non somos cómplices, nin non somos lacayos do PP. E perdona, porque verdadeiramente sí que o PP o que realmente non nos permite ter un centro de día, o que temos moito dereito, e vostede sabe moi ben. Non vou dicir máis porque tiña moito máis que decir. Home, xa todo o dixo o portavoz do que fixo a moción, como, cando, quen, canto, pero claro, parece ser que a información está relegada a quen ten en ese momento poder. Deixadevos de vanidades e poñedevos a traballar, porque desde logo nós vamos a loitar. Así como fixamos un encerro, podemos facer outras cousas. Así como chamamos á Consellería de Familia e Xuventude, dicindo, mira, aquí porque non hai centro de día en Rianxo, e bloqueamos a centralita, e decían que era un aeropuerto, ao final, porque nos puxamos de acordo toda a xente de Rianxo, poderemos facer máis cousas, poderemos concienciar a xente e que sepan que isto é necesario. Non podemos conciliar as nosas vidas. E desde logo que no Río de Sima estamos esperando que pase algo, porque cando pase algo, e ti o sabes moi ben, por veciño noso, ali hai precisamente unha cristaleira que é un paraxe para romper pernas.
Esas cousas tedes que evitalas, evitar a fonte que se está secando, evitar todo isto que dá vergonza. E máis nada, o noso apoio a vos. Estamos moi contentos de que a Sabia Nova este aí. Desde logo que os nosos meniños o merecen. E nada máis, non vos collo máis tempo que o necesitades para os meses. Si por eso ides a funcionar mellor, adiante sexa. Nós non queremos relevancia personal nin nada. Queremos un centro de día, coño, e que sea público a poder ser, porque sabes unha cousa, sale nos nosos bolsillos. Meu pai, gracias a que estuvo en Angola, aquí había moita fame en Rianxo, e embarcou a moita xente para ali porque non había traballo. Sabes? E agora, moitas veces, antes de morrer, el me decía, parece mentira que ni siquiera ganáramos para un centro de día. Pensadio ben. Nada máis. Moitas gracias. Non sei se alguén máis do público quere dicir algo. Non. Bueno, antes de rematar, nada, saludar a Rosana, compañeira da corporación durante 6 anos, un cariño moi afectuoso que lle teño, sempre moi correcta, moi colaboradora, ao cal che desexo todo o mellor e seguiremos véndonos. Moitas gracias. Con isto rematamos o pleno. Moitas gracias a todos.